A muller sen sombreiro. Érase unha vez unha nena que tiña un nome impronunciable. Ana María Manuela Isabel Josefa Gómez González. É difícil, non? Como a ela non lle gustaba o seu nome, que era moi pouco original, decidiu chamarse Maruja, acompañado do segundo apelido do seu pai, Mallo. Vivía en Viveiro, un pequeno pobo de Lugo, coa súa familia, 14 irmáns. Imaginaros tener 14 irmáns. A Maruja gustáballe moito a praia e disfrutaba da natureza. En 11 anos mudouse a Vilés, onde empezou unha escola co seu irmán Cristina, onde os seus profes estaban sorprendidos polos seus debuxos e a súa creatividade. Cando tivo 20 anos, mudouse a Madrid, un gran sono, ser unha prestixiosa pintora. Para iso propúxose entrar na Academia de Belas Artes de San Fernando. Despois de moito esforzo, consigue ser a única rapaza en entrar. No prestixioso centro, xa en Madrid, coñece a moitas persoas importantes da época. Sonamos Salvador Dalí, García Lorca, María Zambrano ou Alberti. Estos eran os seus amigos. Sabedes que lle gustaba facer a Maruja? Romper as normas sociais da época. Por iso, puñase moito colorete e pintalabios. Ao rematar a academia, fixo moitas exposicións dos seus cadros. E chama moita atención nunha exposición de Asturias. Ten moito éxito. Maruja formou parte das Sin Sombreiro. Sabedes que é eso? Son un grupo de mulleres que decidiron romper as normas sociais e quitar o sombreiro. Un día, paseando na Porta do Sol, sen o sombreiro, alguna xente le empezaron a tirar pedras. Increíble, non? Maruja enamorouse de Rafael Alberti, un escritor, e pasaron anos juntos. Uns anos despois, estando separada de Rafael, un accidente. Creedes que se recuperou? Maruja recupérase e vaise a París, onde se relaciona con xente moi importante na capital de Francia e mostra a súa obra fora de España. Maruja ten moito éxito e viaxa a Portugal, Argentina e moitos sitios. Os seus cadros tiveron éxito por todo o mundo, en Nova York, Buenos Aires e Brasil. Un día, Maruja caese e pasa os seus últimos anos de vida na cama. Recordamos a Maruja como unha artista rompedora e precursora do feminismo. Colorín colorado, este conto acabado.